E hoxe estou moi contenta de estar no lugar, moi contenta de estar no Rei da Comedia, pero non queremos tolear tampouco. Desde que somos pequenas métenos na cabeza que hai que buscar un amor romántico, que todo ten que ser romántico, pero de ben pequenas, que prácticamente empezas indo á gardería e o primeiro que che preguntan é ti que vas ser de maior? E dices, bueno, eu con pasar á primaria xa me conformo. E o seguinte que che pregunta cando empezas na escola é tes mozo? Eu digo, mame, non sei, por ahora estou na gardería, non estou na Isla de las Tentaciones, paso a paso. E toda a vida é unha búsqueda para intentar atopar o amor romántico. E eu non estou de acordo, porque o amor romántico nunca acaba ben, nada romántico acabou ben, se non ides mo decir vos amigos. Por exemplo, unha historia así romántica, clásica, que se me acorda a min, Romeo e Julieta, por exemplo. Como acabaron? Mal, non, peor non se pode acabar. Romeo e Julieta estaban tan enamorados, que montaron unhas cabechinas, un morreu e atrás iba o outro, e depois volvía a ir, e eu por amor mato. Mira, eu a miña parexa quero lle tanto, que se de morrer, se dirse que vai ainda. Quero lle tan ben, que lle deixo ir diante, mira o que che digo. Que vaya. Que vaya paseo, ese tal, o día de mañá. Bueno, pensar que vai ao paseo ao mellor xa é moi optimista. Pero ímonos poñer no mellor dos casos, que lle toca ir para arriba. Pois vai para ali, meu amor, garda o sitio. En caso de mandar recado, a poder ser faino de día. Que todos vides asustar de noite. Moitas gracias. Eu non vou pensar que vou tolerar tanto por amor. Outra historia romántica clásica que todos medramos con ela, ou polo menos a xente da miña xeración, que todas conhecemos. Jack e Rose, os do Titanic, como acabaron? Bueno, mal, uns mellor que outros. Rose sobreviveu, Jack quixos aferrar a esa tabla e polo visto non había cabida para ele. Había, todas sabemos que ese home quería nesa tabla, pero eu teño unha teoría moi clara. É que conocéronse e Rose era de alta alcurnia e Jack era pobre. Cuestión de clases. Chegaron ao barco, Jack subeuse de milagro, Rose era de carto. Encontráronse ali, bailaron unhas polcas, pintou-lle ali un collar, tuveron unha noite fogosa, pero depois habíase que desfacer. Entón, en canto o barco iba a pique, Jack quixos aferrar a esa tabla, e mentre lle berraba Rose, mi amor, non me sueltes, aferrabas á tabla. Rose sabía que iba a chegar a puerto, que tiña o prometido de carto, que se lle iba a encontrar todo xunto, e tiñase que desfacer o dese home como fora. Entón, ao ritmo que Jack se agarraba á tabla, Rose, yo tamén te quiero mucho, cariño, yo tamén te quiero. Se le fai pouco que na Universidade de Massachusetts demostraron que efectivamente ese home colleu esa tabla. 30 anos para averiguar eso, hai que invertir en ciencia, que 30 anos para medir unha tabla, a mí parece moito tempo de Dios. Eu só había así a 8. Por exemplo, o pai estudia moito, para que estaba estudiando todo en Massachusetts? E seguir tan longe, outra parella daqui, que non sei se é romántica ou non, pero ao fin e ao cabo son dous. Por hora, hermano, como lles irá? Está por ver. Eu me parece que os conocedes, Ortiga e Pili Pampín.